Esta mañá erguínme da cama, fixen un café e que a miña mirada perdida de persoa pois que acaba de madrugar, mirei máis alá da fiesta, mirei o exterior. E que atopei ali? Pois atopei un punto que me fixo fixar a mirada e eu vin que era un ave que viña voando hacia atrás. Que como sei? Pois referencias básicas, non? O pico que estaba ao sentido contrario, non? De como se suele volar, non? Entón era unha gaivota que viña arrastrada polo vento, pola tempestade que facía hoxe a mañá, que facía un vento, unha choiva e todo bastante considerable. A gaivota cando entrou no meu campo de visión dixo, eu non, ahora que me ve Iván Iglesias eu non podo fallar. E agora mesmo non podo, teño que loitar polos meus soños. Ela intentou voar hacia o lugar que ela quería, pero sorpresa, non o conseguiu. Levou no vento e cando saliu do meu campo de visión, seguro que avergoñada e que a cabeza baixa, eu pensei que esa gaivota, solo ela, era a metáfora perfecta deste 2020. E direde, sí, Iván, xa levar moitas seccións facendo isto, que se o 2020 isto, a comparación de sempre, non sei que, sí. Eu tamén estou farto de comparar o 2020 con cousas, sobre todo porque o 2020 é un período de tempo que nos estipulamos, non ten culpa dos nosos males, pero eu estuve investigando. E eu sí que sei cal é a culpa dos nosos males. E son os imbéciles. Sí, os imbéciles, os paizocos, as chimpafigos, os lacazás, as lambecús, o que sexa, calquer cousa, tú buscas insultos en gallego, entras na región e todas esas acepcións valenche para definir esta xente. Esta xente, bueno, pois, eu que sei, que nos fixo todo este mal, e como empezou? Pois empezou por un chino, podía ser un chino, podía ser un italiano, podía ser un marroquí, un chileno, quen fose, que todos algunha vez tivemos a ocasión de comer algo que igual non estaba no mellor estado, e a nós resultounos nunha diarrea e a ese chino resultoulle nunha pandemia global. E que non se pode ter máis mala sorte. Os seguintes imbéciles foron os de que creían na pandemia tanto que puñan calquer cousa, unha caixa con 2 buracos, un guante na cabeza, con tal de ir ao supermercado e atracalo. Claro, decíarlle a señora, que os camioneiros están traballando ainda todavía para que vostede poida lavar o que queira, así que en vez de 20 paquetes de arroz, por leve un, e vai vostede para a casa. E despois os que non o creían e non puñan a mascarela, vamos, para cagarse neles. Despois viñeron os do aplauso, os de bravo, sois nuestros héroes, estáis haciendo moi bien, estáis sufriendo muchísimo, bravísimo por vosotros, ás 8 da tarde, pero despois con un criterio que igual debían reconsiderar, conseguiron unha maioría absoluta para Feijóo. Para Feijóo e para todos aqueles que desmantén a sanidade, que non só son os do PP, pero bueno, por poñer un exemplo. Despois dun verán medianamente bo, estaban os que pasaban das restriccións, os que dicían, no, a min eu vou ir a miña moza que está na mezquita ainda que este pechado en Ourense, ou voume reunir con 8 persoas ainda que só se podan 6, dáballes igual. Pois xa vamos ca hostalería, que se erigiu como sector máis afectado pola pandemia. Mira, vamos a ver, os hostaleiros, non imos xeralizar, porque hai xente boa na hostalería, pero os hostaleiros non son o sector máis afectado pola pandemia, xa o poden quitar da cabeza. E seguro que os que van camiñando agora a Madrid son os que igual non lle recriminaban a algún dos seus paisanos, algún da súa parroquia, que quitase a máscara cada vez que pasaba alguén para dicirle algunha cousa. E xa despois, para rematar, os máis actuais, e xa remato, de verdade, xa me vou. Os que agora queren moverse en Nadal sí ou sí para ver a súa familia cando non se acordan dela en meses, pode, que sei, todo o ano ou máis ou menos, que sorpresa, non? Aquela persoa que leva sen ver a súa avoa 7 meses non se acordou dela, nin a chamou, nin lle falou para nada, e quizáis quere vir para darlle 2 bicos, que morra en xaneiro e non acordarse dela xa nunca máis. Por último, que non serán os últimos, pero por último polo de agora, os que non queren a vacina, os que non a queren por, que son vendeles, e que son aqueles que nunha madrugada calqueira dalle igual esnifar un pouco de polvo de ladrillo que de meterse a lioli en vena, dalles completamente igual. Bueno, non imos falar máis de imbéciles, nós sabemos que a nosa audiencia, Martín, ten un nivel determinado, un saber estar, unha
unha forma de ser, aquí, bueno, aquí vos ven un de Parola con máis esnovismo que nunca e máis mirar por encima do ombreiro, pero non a vos, sino aos demais. Si sacáis uno, patáis con nosotros. Yo soy el alcalde. ¿Cómo te apellidas? Jacome. Jacome, sí. Ah, muy bien. O sea, para trabajar en la Diputación es tan importante estar preparado como tener amigos en el PP. Más bien lo segundo que lo primero. Vamos a contratar a orquesta e que vayan tomar un pincho. Tú flipas, nena, tú flipas. Te teño que decir. Bueno. E agora, despois desta lista interesante de casi 6 minutos de sección, estou últimamente que un pouco expelido. Bastante ben. Bastante ben. Sí, moitísimas gracias. A situación compría. Escoitas eso? Escoito iso. Está a escoitar. Chega a actualidade. Que? Oh. Chega a actualidade, eu que son amigo de la región, que fago? Pois abro a región e de primeiras, que che traio? A Suiza frena o intento de Jacome de declarar tránsfugas aos seus críticos que poderán volver ao grupo. Ah, sí, pasaron cosas. Sí, pasaron cousas, pero non pasa nada porque trouxen demais. Feijóo completa a súa viraxe sobre Meirás cun plan centrado en Pardo Bazán que dilúe a memoria histórica. Como eu sei que ti és máis international que min, eu sempre recullo para casa. Que pasa? Que sigue o PP insistindo? Pois o PP insiste no veto a Villarino, que non o queren para nada, que o queren chimpar. Normal. Que din que ara vai haber acordo, pero con ese home aí, pois non, que non. E esta noticia quizáis do ano, da década, que é que o breakdance é o novo deporte nos Xogos Olímpicos. E eu, o último que che traio, as dúas anteriores eran da región, e esta, pois, fixeron seco varios medios. E que é que Portugal destinará 1.000 millóns a partir do ano que ven, do 2021, para poñer en marcha a alta velocidade de Porto Vigo. Que iso vai ser unha maravela, Bueno, pois entón imos ca barallada. Eu, é verdade que coincidimos nunha noticia, menos mal que trouxen demais. E non pero pasa nada. Non pasa nada. Xa non ten máis noticias, verdad? Non entón teño nada escoitamos máis. como escapa a sintonía. Sí. Ei, vai escapando a sintonía ata que, bueno, Ata que xa non escoitamos nada. ata que xa marchou, é certo. Moi ben. É que agora a actualidade contámola nós mediante a barallada. Efectivamente. A ver, cal é esa noticia que se repetía estendea por aí? Cal é a noticia que se repite? A noticia que, pois, é cando nos enfadamos, non? Ti e eu estamos nun grupo de traballo Sí. con o noso invitado, que non vou dicir quen é. Uh-huh. Pero ti e eu enfadámonos. Sí. Pois eu non quero a Iván no grupo, quero botalo, pero a profe di, a ver, venga, sois el grupo, vais vosotros tres y tenéis que ser amigos y hacer el trabajo juntos. Uh-huh. Pois algo así pasou agora. Algo así pasou. Algo así pasou. Co se dis díscolos. Polo que sexa, pois, Gonzalo, no, a ver, Algúnha alegría tiñan que ter tamén. Sí, Porque últimamente levaban unha racha de Sí. andar perdendo eles. Algúnha alegría tiñan que ter que agora mesmo, Sí. tal e como di a Suiza, porque Suiza, creo que Suiza, eu tiña xulgado, era Suiza. Sí, xo dependo, sí. Pois resulta que a sesión, a asamblea de DO na que se expulsou a esa xente, pois non sucedeu. Non, Ou seja, que ahora mesmo esa xente é de democracia sana. efectivamente. Que unha cousa teño que dicir, realmente estes últimos días Jacome aireaba moito que o casting que fixera para as listas era unha puta merda e que quizáis para as próximas tiña que facer un mellor casting e que moita xente que puxo nas listas non era militante de Democracia Buenosana. E pois nos chama. Non. Tamén. Xa tanto organiza tanto casting. Tanto hostia, pois que nos chamanos que levamos unhos votantes da Virgen. Pois sí, non digo nada, A pero cousa está... Bueno, traías outro de Villarino. é que ao final
entre Jácome e Villarino Está a cousa. é que non o queren. Non o queren, dende a bruja piruja de Jesucito Fulares que non hablan las malas Que lenguas. poñan de alcaldesa a Juana Geitos? Pois sí, pois eu firmaba, xo. E punto. Juana Geitos como interlocutora do PSOE é que a ninguén se lle ocurre, en serio, a ninguén se lle pasou pola cabeza, temos que vir nós a, pois, A dar as ideas. é a miña alcaldesa. Pois xa está, punto. Xa está. Teremos que tramitar esta proposición non de lei para a nova... O outro que volva a Moeiro, onde queira. Mira, polo que sexa, non, pois non funciona. Non funciona o teu, E punto. pírate pa túa puta casa, que queremos que a cidade funcione. Porque a día de hoxe estarán as luces encendidas xa. Sí, eu vin Supoño algunha que sí. foto. Eu vin algunha foto Eu teño que super dicir guai. que na Cuña non hai luces. Na Cuña está no polo que sexa. Que faz que non estar vivindo na Valenza. Que este barrio envidiado no mundo inteiro con estas É que- lucerías que temos. Que está moi ben, a verdade é que estou moi contento. Estou un pouco con triste, puxeron a pero verdade. bueno, comenta se queres algo do que traes. Pois sí, a Cuña sigue sin luces e parece que algúns barrios de Ourense van seguir sin luces. Tampouco cas que teñen posto, eu diría que tampouco as Eu prefiro así. Eu prefiro así porque, bueno, mellor, non? Estaba falando ahora falábamos antes de entrar no programa neste fantástico directo que a Televisión de Galicia non retransmitiu, malia que foi encargada de retransmitir as imaxes ás outras canles en directo, a entrega das chaves simbólica do Pazo de Meirás, pero, bueno, pois quixeron puxar un programa de cociña polo que sexa, moi chulo, cero odio ao programa de o cociña. programa non ten nada que ver. Un programa para esas cousas, un programa Claro, quen organizou a parrilla esa mañá dixo, pois unhas Dixo, milanesas. pois unha milanesa. A esta hora unha milanesa. brazo de gitano ou Foi calquer gitano cun brownie. E falando de todo o tema, nada máis enterarse o Feijóo de que isto iba a suceder, pois xa empezou co seu relato. O relato de nós somos os heróis que trouxemos de volta este pazo ao pobo galego. Isto che o fixen eu, Isto che o fixen eu. pese a catalogalo hai 3 anos de che moi franquista, Franquista. querer quitarlle a esa pobre xente o bolopazo. Pero bueno, agora mesmo, agora era totalmente de feito, necesario, claro. Agora que pode airear as súas proclamas, o que quere facer é non reclamar o Pazo como unha reivindicación en si mesma de antifranquismo, de memoria histórica de do que non debe volver a pasar, de todas esas cosas, pois buscou a excusa. E de feito quere centrar todo o que son as visitas e a utilización do Pazo á memoria da totalmente respetable Emilia Pardo Bazán. Que bueno, de galega tiña un pouco de pouco, pero bueno, eso son consideracións como calquera outro, que como Luis Tosar ou como, bueno, xente que vai polo mundo dicindo que é andaluza, Pero e naceu en Xantada. as ideas de Feijóo, tes algo en contra? En contra de que centre todo en Pardo Bazán e só poña un cartel no jardín dicindo isto foi de Franco, ahora xa non. Feijóo só ten boas ideas. Bueno, Eh, aí está. se opinas que non, Por eso está aí, ou non? que un non renova unha maioría, se non De sabe feito, o que fai. a frase, O titular. o titular que di el, a historia do Pazo Ajá. é máis que as semanas do verán que pasaba Franco nel. Eu digo, houve aí consellos de ministros, e un dos ministros era, curiosamente, A casualidade. casualidade que era Que era? Fraga, Ai, carallo. Ajá. mentor ideolóxico De? o actual presidente Núñez Feijóo. Ai, carallo. Ninguén non se podía saber. Que me no, Bueno, pois según parece o que fixo Fraga non, que decir, con Franco, que algo fixo, algunha cousa fixo. Algo que eu. Algo aí caeu. que eu. Pero non lle interesa en absoluto. Comentamos brevemente do breakdance, saliu outro día as noticias, eu vino, a verdad que o titular non é moi expelido. De feito, nos diario puñan breaking, e bueno, vin anunciado de breakdance, non sei que, para os seguintes xogos olímpicos que se van facer neste ano, non, sino para os seguintes que son en Francia, creo, se me equivoco. Non teño nin puta idea. Bueno, pois creo que para os seguintes que está admitido o breakdance. Outras disciplinas que igual leva moito máis tempo reclamando, non, pero breakdance sí. Cosa que a mí nada me completamente igual. Sí, a mí que a mí importame máis. Por exemplo, coller un bus, un autocarro Sí. a Vigo e poñerme en Porto en menos dunha hora.
Ah, sí? Pois mira, a min Joder, eso é que vai. como fi, me cago en... Choca aí, me cago en... Como fías as cousas, Dios. Joder, deixas de escoitarte. Sí, a verdade é que sí. A verdade, certamente deixei de escoitarme. E non pasou nada, porque isto seguiuse grabando. Sí, E seguiuse non pasa grabando. nada. Bueno, foi efusividade do Un momento. poquinho susto que levou aquí tamén o Martín. Por si non nos daba solucionado ahora neste momento. Sí, é certo, bueno, un pouco collóns de corbata, Pero de algo gravata. aparte de, bueno, aparte de que varios temas están pasando con respecto ao ferrocarril, que tamén os de Madrid e Barcelona vai haber unha empresa privada das primeiras que xa está empezando a vender billetes para maio a 9 euros de Madrid e Barcelona o AVE, un AVE privado, e aparte deso, creo que houbo unha empresa que non quixo facer o Porto Ferrol, igual me estou equivocando, que tamén saliu noticia. Pode ser, Iban a facer Mm. o Vigo, bueno, non me acordo. A verdade non vamos a ter eso, xa o comentaremos se o vemos. Pero estás dicindo que xa en nada xa se poñen a traballar. Vai o Antonio Costa ali a poñer a primeira pedra, non? Cuartos. Peiquí é que pois están a vista 10 anos, en Tilleu pois xa cando tal, pois eso. A 10 anos. Sí. Hostia. A 2030 xa é a idea que funcione ese cacho Lisboa, Porto, Braga, Valença do Miño e Vigo, porque dixeron, Pois os gallegos. Por los gallegos españois. tamén, e os españois, irmãos. Entón, pois, feten, a min gústame moitísimo. min está perfecto. Está pa diante. Xa só falta que haxa tren de Vigo a Ourense dunha forma directa en algún momento da historia deste país. Para quen se ríe por aí. Non estaría mal. Non estaría mal. Non estaría mal. E quizáis esa persoa que se rí pode quizáis estar entrando. Que pode sentar a cuada aquí? Sí. Curiosamente non que terás aquí- ti. Que carallo, pero nin que estuvese isto preparado, nin que xa probásemos o puto plano antes, coño, isto voulle facer un sitio aquí. Un pequeno taburete aquí. É de revés, é de revés. Bueno, isto é. A persoa que se pode unir ahora Hostia, neste unha mao momento. aí, pero mira, casualmente non se... Oi. É que na ventana non se ve o seu reflexo, pero o home está aí. Sí, non se ve porque témolo todo moi controlado. Claro, efectivamente. Que tal? Con todos vostedes temos ao noso amigo Reis Bas, redes sociais é Reis Bas Life, streamer en gallego. Primeiro de todo, a quen se lle ocorre ser streamer en gallego, Adrián? Hola, que tal? ¿Cómo estás? En primeiro lugar. En primeiro lugar. Pois, a quen se lle ocorre? A un zumbao. Por que estades a facer un podcast en galego? Home, porque está claro que o podcast é un negocio do futuro. Claro que sí. É porque fago un streaming. Porque son parvo. Por que non fago un podcast? Pois non o sei. Pois xa está ocupado o mercado. Xa está ocupado. Pero verdad que hai xente, cada vez sodes máis streamers tamén. Hai unha comunidade. Moita pirola, quer dicir, hai pouca... Hai un pouco campo de naviza aí, Sí. Sí. Bueno, hai algunha. Hai algunha. sí. E cada vez máis, non? Non Pero se estaba increpando, que te está mirando fijamente, non estaba... Como embaixador de Twitch. Como se fora culpa deste home que non... A ver. eu nas tin así, que queres que lle faga? Bueno, pois nada. Aspiracións de que me fagan casito. Pois Pois xa está. é o que tocaba. Pero está moi ben e a verdad que é un rapaz que está currando. É certo. Que hai xente que non o curra, hai xente que pon unha cámara e empeza a xogar. Xente que lle dá Ainda é moita a rabia porque hai emitir, moita xente, por exemplo, bueno, non vou dicir nomes porque son xente que non lle queremos dar publicidade. Ou si, daba igual, quer decir, son youtubers como Jagger, quer decir. Pero que cando xogan o que fan é retransmitir a través da Play. Quero dicir, non se curra nada a interfaz. Sen máis, porque saben que van Vai ter a haber súa xente recua que detrás non e a dalle igual, traballa. claro. Ás veces é complicado. É diste, retransmito a través da Play, teño xente, xa me ven. Pero hai xente que estamos aí, que collemos un móvil antigo, poñémolo aí como webcam furando un par de ferranchos e decimos, a ver que podemos facer. Bueno, se tapa así improvisado, Espectacular. Ahora xa non tan improvisado, pero no seu momento. No, ahora xa teño máis cousiñas, o sea, levo pouco tempo, pero bueno, fun aí aportando cousiñas, pero todo moi artesanal, O sea, en total gasto non pasa os 100 euros, Bueno, nós cando empezamos isto o gasto non pasou dos 100 euros, pero vamos, nin de coña. De feito, era esta tarxeta nova, pero tiñamos a anterior a miña, eu creo que solo se gastou nestes cousos e nun destes micros, e pouco máis. E xa foi, creo que foron 30 euros ou así. Pero E míranos ahora imos no billete. Ahora imos no billete. Xa vivimos deste, ¿no? Fálanos un pouco do que queiras ou de como empezaches ou tamén do que fixaches últimamente destes comentacións. Estás moi atento ás cousas, non? Pois nada, eu basicamente estou a facer un pouco de todo, non? Date un pelín para diante para que se te enfoque Queres que me mellor. poña para diante? Vale, perfecto. Pois nada, eu queres que agarre o micro? Sí, Que sí, guste, pues está ben. Queres que faga un pouco de retransmisión? Está ben. Que che comente? Pois nada, moi boas a todos. Nada, basicamente o que fago eu agora, eu empecéi como gústame xogar a xogos, gústame ver videos, gústame facer un pouco parvo, podo facer o mismo, pero cunha cámara diante. E se hai xente tan zumbada e con tan pouco con tanto tempo libre como para verme, pois digo, pois que me vexan.
E digo, pues mira, hai Isto non exemplos. é unha antorcha, podelo apuntar. Pero que me queda moi bonito. Pero que sabes o que pasa? Que eu A teño xente un moi micro. así, de apuntar tamén cando lle das o micrófono, eu que sei, pode Pero sabes o que pasa? Que eu teño un micro que o micro ves así. Sí, é verdade que están pasando cousas. Aí estamos xa E de a volta. dirección apunta así. Entón teño que ter o micro así. Pero bueno, se queres faloche así como se fora de un concursante de OT. Eso é. Vale, Así perfecto. como escoitas, efectivamente. Vale, é que depende do micro, non son profesional. Entón nada, pois eso, fago parvo, fago un pouco imbécil, collo o micro mal, grábome, entón veixo vídeos, comento coa xente, fago ás veces como competición a ver se acertades, se fallo, bueno, pois pasan cousas, ás veces xogo a cousiñas, xogo a mongas con estes dous señores, Sí somos. cando cadra, e bueno, eso é basicamente. Que pasa? Que nos últimos fines de semana, pues, estiveron a pasar cousas, colleronme para retransmitir, para castear, como se di agora. E nada, a min colleronme, dixeronme, queres castear unhas partidas de Fortnite? Eu dixen, pa diante. Estudo un pouco que armas hai, que fan os xogadores, e digo, mira como construí. Tú eches que... Tú xogaches ao Fortnite? Eu xoguei algunha que outra vez. Bueno, perdón. No. Teño máis agilidade. No, así que por non suposto, pasa nada, nada. acostume. Eu xogar ao Fortnite, pero cun ordenador pataca, para ver un pouco como iba a cousa e decir, que guai. É que por Pero- a mí o Fortnite xogueino. De feito, a primeira partida que votaron os meus amigos ali, bueno, os meus compañeros de carreira ali en Pontevedra, eu tiña o anterior ordenador que non puido co Fortnite. Non había maneira, estaba eso, non se daba andado. E xusto cambiei a este, e foi a época en que se xogou o Fortnite. De feito, Martín e eu xogamos moito, que é unha das orixes deste podcast tamén un pouco. Sí. Pero fai, de feito, o Fortnite sigue activo, sigue tendo a comunidade, pero debe haber hai un ano, e xa, esa vez que xoguei hai un ano, xa había meses que non xogaba anteriormente. O sea que o Fortnite, o que foi evolucionando, non teño ni idea. E basicamente eso foi o que me pasou a min, que eu estou máis acostumado a ver vídeos da xente porque me gusta consumir Twitch, YouTube en xeral, e dixen, bueno, si esta xente pode comentar as súas partidas e ter tanta xente, eu pois tamén o podo facer, voume ver un par de videíños, estudar un pouco e claro, dixen, ostras, sí que meteron moitas cousas, eu este xogo non se parece nada máis que nos disparos ao que tiña visto eu, pero bueno, botei unhas partidiñas e dixen, vale, pois máis ou menos pilleino. E foi todo rodado, o sea, ao final tiven boa compañía, estiven con Brais Doval, estivemos aí que os dous máis ou menos nos enterábamos un pouco do mermo, e moi ben. O Brais do Val sí que o retransmite máis, sei que tiña algo máis de idea, supoño. Porque é lo que xoga, o que lle vexo eu xogar. E o Brais que queda invitado tamén no momento en que podamos traer xente. Sí, por favor. E que se poida, xa en algún momento, cando poidamos traer, xa abriremos o grifo, porque ata agora non poidemos. Está difícil, polo que sexa, non só por que as videochamadas non é fácil sempre porque o ordenador tamén ten os seus límites, pero cando poidamos, que non dubida a xente, que invitaremos a todo o Gali Twitter prácticamente. Sí. Pa diante, eu son o primeiro, o sea, que mira ti. O primeiro non a primeira vez tampouco. Só que ahora ves sendo a estrela streamer que é. Xa a terceira, Efectivamente, pero sí que noto A unha terceira. cousa, e é moi curioso que dende que empecéi, agora teño menos vergoña. Mira ti. Ahora como veño aquí e falo e digo, que máis da que o faga mal, que máis. A primeira vez que viñen pois era un pouco unha cámara. Pero viñaches dúa, non te acordas o de Parola Castrexo en Pontevedra? tamén. Pontevedra, sí señor, gran programazo. É que parece unha tontería, pero todo axuda a soltarse. Eu tamén ao Sí. principio estaba aquí, bueno, estaba co cu máis pechado, todo, Dios, non quero tal, e agora xa, pues mira, séntome aquí. Mira. Sí. Eu tiña pouca rodaxe da radio da universidade, pero ainda así, joder, eu gustaríame escoitarme, e de feito podería facelo, pero non quero, o primeiro programa que eu fixen ali na Radio Escaparate en Pontevedra, que falei, sempre o digo, dun chourizo vegano, feito con calabaza. Ajá. Productazo, É verdad? que se pode falar de calquera cousa. E a xente vai te escoitar. É increíble. Bueno, igual é un Radio Escaparate, igual tanta xente non, pero... Eu estaba. Tú estabas? Eu estaba a escoitar. Moi ben. Alégrome. E tú? Todo o mundo escoita os cabaret. Eu teño o micro xa, porque porque... fora polo Facebook. Parece unha parvada, pero ti falas de calquera cousa, xogas algo, ves videos, que digo eu, hai xente que me ve e que disfruta e que me pide que vexa videíños de tatuaxes. Claro. De, a ver, Iso está ben, programa de MTV de parellas que se van a tatuar e dicen, pon eso, encántame. Buah. Iso tema copyright ten algunha limitación? Tú te lo controlado eso? En principio estiven lendo, estiven vendo e non hai problema, non me saltou Interesante ningún- informarse diso tamén. Hai que ter cuidado. de Copyright feito, é eu- máis orientado a música, sobre todo. máis, máis sí, que... efectivamente. Bueno, Martín, toma a batuta, porque xa estás mirando... Que toma a batuta? Toma a batuta, vamos a túa sección No, xa. primeiro hai que anunciar, para que xente que, claro, falamos de Twitch, que o mellor hai xente que se olvida, que nos hai un día
Non? Daqui a pouco que en Sí. Twitch ao mellor facemos cousas. No, en Twitch no, vai ser por YouTube. Vai ser por YouTube? Sí. Pero é un directo. É un directo. É que... Vai ser por YouTube porque si fósemos Pero recurrentes que igual día? sí que íbamos a Twitch, pero para un día É no. que día? Pois será o día de Nadal. O día de Nadal? Día de A Nadal. que hora? Pois por exemplo Por ás exemplo, 6 da a tarde. media tardiña. A 6 Vainos da tarde. todos ben, non temos outra cosa que facer, Despois da tampouco comida, imos ir a a Suiza, máis que a nin xente non se vai mover moito. Esperemos. Esperemos, a ver, claro. Non vamos mover moito, xa El dixemos número que a nosa- máximo a de nosa espectadores, audiencia 2. ten unha cabeza e tal, pero bueno. É a hora da modorra. A esa hora a xente vete. Que fago? Vou, estamos de parola aí, vamos a ver que fan. Cando se dá conta. tarde de Nadal é a perfecta Un pa isto. actualiza o Twitter e cando tal de coño. Hostia, pero se están Coño, en directo están que non, aquí claro, 60 persoas así de repente. Sí, 60 Nos hostias. tíos de carallo. 60 como Bueno, 6 Martín, como moito, pero vamos, sí. vamos. Vai sonar aquí unha musiquiña. Xa se escoita, de feito. O de dicir que a tua sección chamase Ti saberás por que ou non, que vamos con tua sección, e que, madre, Martín, a batuta. Tal e cual. Non sei E que. ademais vai non a sei cagada cuál. tamén que estaba a Sí, cinta bueno, de por medio. Moitísimas cousas, pero non pasa nada. Bueno, carallo. Eu traio vos a Eh, Little Xoguiño. A Adelante. Little Xoguiño, Moi ben. a ti gustache moito, O que? que eu che solte por aí no noso mapa galego Sí. e ti adiviñar. Que se fixo... Que estivo todo o mundo en Twitter facendo esta semana? Aí atrás, os apelidos, non? Apareceron os apelidos Sí, de que sí, me sí. gusta a min como o apelido é moito de dase moito en Mondoñedo, non? Que me encanta. Bueno, pois eu trouxen aquí uns cuantos apelidos nosos, de amigos, de tal. Eu quero que me digades, para que está Adrián aquí tamén, por porcentaxe, non en número, porque se nos imos a número de persoas que se apelidan Xa. Juan Carlos, están todos en Vigo, vale. Pero digo, porcentaxe. E quero que me digades, non o concello, porque o concello é moitos concellos por provincia, pero o apelido, por exemplo, o primeiro é Iglesias. Entón, en que provincia se dá? En que provincia está o concello cunha maior porcentaxe de iglesias por habitante? Eu creo que Ourense. Podería ser Ourense porque basicamente na tua vila sodes todos da mesma familia, non? Sí, aparte hai varios, Fernández tamén é moito dali, pero Iglesias é moi extendido, quero decir. Teño 2 iglesias, xa hai ben deles, pero eu creo que a provincia a máis numerosa creo que é Ourense. Vedelos ben, Ten os cuidado dous. que non pasara Julio Iglesias e dixo A verdade é Ourense. que os dous, bueno, foron moi de listos, a verdade é que con 434 iglesias no Val do Dubra, na Coruña, pois é onde se atopan Os máis. en porcentaxe máis iglesias. No total sodes 56.000, Somos moito iglesias. moito iglesias de Dios, non me está gustando, vale. Os apelidos de meus pais os segundos sí que son moi escasos. Nalla e Cadalla. Cadalla Podía haber sae de buscado. Castrelo de Miño e Nalla da Coruña. E hai moi poucos. Toma. Veamos. Pois o seguinte é moi sinxelo porque é Sorga. É Sorga, a verdade. Eu creo que busquei. Non sei se eu busquei en algún momento. Recordo que un dos teus non salira no mapa. Colaso, que non fora había. Colaso. Colaso, bueno. Sorga prácticamente non había. Sorga había poucos. É difícil Sorga hai colocarse. poucos, é que é moi fácil. Os máis eu creo que É moi sinxelo. Aquí non hai Ourense, aquí non hai trampa nin cartón. Sería Ourense. Ourense, pois vamos Aquí non hai trampa nin cartón, claro. Ourense, Vilar de Barrio, hai 27 censados en Vilar de Barrio, en Ourense somos 22, que E contáchelo. seguramente saberíache dicir todos ata o DNI, e Sorga, pois hai un total de 62 en Galicia. E non chos nomeo todos porque, bueno, E miraches en Vais total na cabeza. España. Pois tampouco, non sei se é no, de Portugal. usei o da USC, que tamén Xa, había xa, o de xa. tal, pero digo, o da USC, porque Xa, son moi xa, xa, gallego xa. e tal, e non sei que. No, eu tamén mirei des. Pero Pero dos meus pais solo non mirei nes. no total de España hai algún perdido no País Vasco, que ten que ser o meu tío, e algún Sorga máis que non coñecemos. Hai un xusto entre Galicia e Ribadeo, entre Galicia e Asturias, que debe de ser dali de Ribadeo, que o tío anda un pouco perdido na vida. E penso que había un Madrid, pero bueno, de Madrid é un pringao que É non te curioso queremos. porque miña irmá mirou polo mundo de que non sei como de fiable será eso. De Nalla, e sei que había na India uns cantos, pero Na India, pode Nalla ser. do meu pai. Eu teño Que sei. nos Emiratos
un colaso. Un colaso. Teño nos Emiratos un puto colaso que ha de ser un puto jeque que se me estás vendo Invita, carajo. primo, joder, O vente hostia. pa aquí, trae os Vente cartos. pa aquí, tío. Un puto colaso nos Emiratos que O tío Colaso, mira, non pode... Ven a cena de Nadal. o tío está forrado, cabrón. Vale, o seguinte é Diz. Diz. Coñecido por noso grupo de amigos, Adrián Diz, que xa veu aquí o de Parola. Cantautor magnífico. Ourense non é. Non votaría por Ourense. Eu diría Pontevedra. Non sei Pontevedra. por qué. Dirían uns coitanse Pontevedras. Lugo tampouco diría. Lugo tampouco. Quedaríanos a Coruña e Pontevedra. Eu creo que eu diría Tiramos por humildemente Pontevedra. Pontevedra. Pois a nivel porcentaxe, neste concello hai 156. Neste concello. Diz, no concello do que estamos a falar. Ah, Vale. 156 e non é outro que Vilar de Vos, na comarca de Berín, que é Ourense, efectivamente. E hai un total de 5.413 diz. Que eu pensei que había máis, pois son pouquiños. un poquinho. Vale, imos a un básico. Imos a un González. Estamos, pero vamos a ver, que eres moi exigente tú So, cos ti, no momento que me dixaches dame duro, Dame duro, eu, Mick. pois, Pero ti non és consciente de que eu dicía, ai, que chula a sección, eu xogo dende a casa, non sei que, non sei cuánto. Está che gustando a sección? Que bonito isto de chegar aquí, mira como fan estas cousas, mira, e vexo metal, non sei que, bimba! No, aquí no mercy, no mercy. Amigos, Aquí por favor. no. Está González, apelido básico. González habrá vendeles A ver, a uns 500 por provincia. poucos son. Poucos. González hai un total de 176.000. González Tiraría pola Coruña. tú crees? Na Coruña. Con González... Que non sei por que estaba pensando en Rodríguez, que se centra moito por onde é Paula, justamente, porque Rodríguez non era de Ramuín, pero non é eso. Eu creo que non sei se González era algo parecido. Pero vamos a cambiar un pouco. Sí, porque necesitamos cambiaremos. cambiar a veces. Lugo non me parece. Non espero preguntarle a alguén en Lugo, e ti como te apelides? Pois solo por eso vamos tirar por Lugo. Pero veña. Estar por Lugo. Total, vou perder igual, non vou levar unha Pois por Pois a Lugo, verdade, facemos triplete e Ourense tamén. Se vos sona Monte de Ramo, que eu quedei sorprendido porque González é moi de Ourense. É moi de Ourense. É moi, hai 200.000 Autos casi. González. Pois aí, Podemos tirar por mira, Autos pois mira. González e Home, pensar. xa, Pero é moi- é moi- igual hai unha panadería González. É moi, Sí, que pero igual sí que hai. moi alto ratio en Ourense, moi, bueno, moi de Ourense. Imos con Beltrán. Beltrán. Que hai un total de 684 en Galicia. Beltrán eu creo que non sei, eu creo que Beltrán non mirei. Ourense ou Lugo. Sóname tan Ourense ou Lugo. En esta localidade en particular hai 54. Uf, Uh-huh. que che parece Lugo? Beltrán Hai que porse aquí, hai que porse porque é Que che máis parece Lugo? sinxelo A xogar min na casa, sóname pero Beltrán e a nai, Uh-huh. o sea, o segundo apelido da persoa, xa comentei, e a nai é de Lugo. Ajá. Entón eu Entón deixaste levar, pois moi ben porque o Sabiñao é en Lugo. Efectivamente, pois moi ben, sí, señor. Vale, ben. Bueno, remontamos un poquinho, suspendemos Unha, igual, dúas, pero tres, bueno. catro, cinco, temos que tirar de lógica, a de ver que nos 5 queda. dúas Un está ben. Feijóo, un Quedan Gómez. vos 3. Pereiras. E o seguinte é Reis. Non miraches tú eso. Unha cona. Non miraches. Sí que mirei, sabes o peor que mirei? Que sodes un total de 214 en Galicia. E chegalle ben. E neste concello son 10. Pois mira, digo unha cousa. Eu diría que Reis haberá moitos por Ourense, A ver, voume portar Pero- ben, é moi veraniego. pero Podo eu dicir diría que na provincia de Pontevedra moitos subiron. Moi veraniego. Eu digo que é moi veraniego noso, ao mellor, claro, tampouco vou regalar, pero é moi Veraniego é moi de mollar o cu. Veraniego noso. Home, moi de Allariz. Non jodas. É moi de Cartelle. Bueno, a provincia, eu só quero a provincia. Decidirme a Podes ir a provincia. Ourense, entón. Daquela. Tiramos de Ourense. Pois Ourense. Normalmente, O claro, resto mollamos o poden cu haber- en Ourense, provincia, claro, sí, moi ben. É de melón. É de melón. É de concello de melón. É que portugueses que subiron, que dixeron... É de melón. Claro, é de melón, é que se concentra moito ali, pero probablemente Reis é de abaixo, de Portugal. portugués. Home, sí, claro. Claro, entón... Dixo, É a Reis. O seguinte é outro que me sorprendeu tamén, que é Feijó. Sorprendeume, bueno, por qué? Bueno, pues xa. Sorprendeute. A ver, xa a pronto coñecemos a 2 Feijós, 3 que non de Ourense. Que non de Ourense. Que son de Ourense. Son de Ourense, Neste sí. concello son 102. O señor Feijó é dos Peares, O señor Natalia é da zona de Arnuide, non? Seica, Ourense sí. todo. Sí, Ourense. Ajá. Máis Feijó, que Abel. Abel. Abel que é de ali, é de Ventraces. É de aquí ao lado, sí.
Pero é de aí ou os pais venden de outro lado? Eu diría diría que son eu de diría aí. que non No, Dime que no, estamos sí. dicindo igual a donde vende todo Sí, o sí, mundo. o xa. DNI, estamos dando... Eu diría No, que pero non. sí, os avós son dali. Así que sí. Non sei. Eu aquí Yeah, como pero se él estuvese sorprendeulle, participando él sorprendeulle, porque Ok. igual pensaba Feijóo ten que ser da Coruña, porque Feijóo A ver. Pero pensado así, tiraría por Ourense, é que xa moito Ourense, Dios. E este é moi cabrón. Ah, Sí son, certamente sí son. Pois veña. tiramos, veña. O que, o? Ourense, tira da roleta aí. É que sorprendeume tamén xunto con González porque Feijóo é moito de Ourense. Hai moito en Ourense. Moito en Ourense. Hai moito en Ourense. E a bola. Non, Hai da que bola, dicir é o que concello. estes datos son de 2001, así que igual agora Igual moitos están en Vigo, eu que sei. pecharon sesión, Mudaron moitos, a- moitos pecharían sesión tamén. Mudaron a casa, Porque pecharon estamos sesión, falando igual de concellos moi chiquitos que bueno. E o último O último. é Díaz. E ese portugués, con diría, ese. non? Tirei Oye. os López, como podedes observar. Ten que ser, Este sorprendeme moitísimo, a verdad. ver, eu- Fíxeme moitísima gracia cando vin. eu tiraría polo sur. Se é portugués, Sí. Hai 10 neste é concello. máis probable que sexa do sur. 10 é onde máis hai. No concello que máis hai. Non, no concello, neste concello. Este concello é o que máis ten en porcentaxe en relación aos seus habitantes. Claro, E claro. Son 10. Claro, sí, Neste o que é o que concello dicía, son o que 10 máis días. hai non é o que máis hai, en porcentaxe Sí. é onde máis hai, non? Sí. Son 10 que polo que sexa. Pois igual están Pero que en- sorprendeme moitísimo. están que fíxeme en, moita en- gracia. igual están en Bande. Igual están na casa do noso amigo que se apellida Díaz e son ese 10. Igual na Mezquita, igual en Salvaterra do Miño. Tirarías ti por Ourense. Non sei. É que- Se de que diste que se sorprendeu moito, claro, este que sorpréndese claro, con calquer cousa, que sorpréndese- sorpréndese. Hostia, que curioso que en Boborás hai 10 días. Pensadio ben porque podedes aprobar. Dádelle unha. E iso que pensabas tú cando facías un exame, non? Claro, Esa efectivamente. última pregunta que tú dicías, bueno, ata ahora levo un 3,2, igual nesta Daqui podemos depende salvar. todo. Isto estou segurísimo vou poñer Ourense, igual me di, no, é que de Catoira que hai 24 días que se reproduciron entre Catoira eles, non e nos digo, gusta "Ala". porque non sabemos nin onde é. Onde eran estas Casi. playas que non acertei eu, que están en onde Viveiro? Non é moita playa. No, estaba. É que son un bonachón, ao final son un bonachón, moita non é zona de playa. Polo que sexa. Tiraremos pola nosa terra. Pode ser o sur de Lugo. Pode ser a Terra Chá. Vale. Pode Bueno, tampouco Pode ser. Bo lugar. Eu tampouco Quer dicir, ia. non paramos, eu só lo vin cando fomos a Asturias, pero a mí pareceu moi bonita. Bueno, terra, chá. Non minten, non minten. É tu opinión, é tu opinión. É chano, Non minten. O terreo é chano. Vale, para Ourense. Tiramos por Ourense xa que Veña, está. Ourense. Claro, Como lo que se pleno. viña unha proba. É que te sorprendeu agora, que te sorprendeu? Fíxome Ai, gracia. que bonito. Non, que bonito non, porque onde máis Ali, días hai en porcentaxe- Lobios. Non, en Maceda, e fíxome gracia, porque joder, Maceda, como que días en Maceda? Que concello tan gracioso de Maceda, me cago. A ver, porque sorpresa. a miña aldea, pois Hostia, cercana a Tribes, que Maceda. sorpresa, cala, haya 3 días. Bueno, pois eso. Aprobados, moi ben. Moi ben, moitísimas Perfecto. gracias. Agora, Que hora, que bueno, tempo estamos? Teño que desbloquear o teléfono porque se me bloqueou. 38 minutos, vamos tarde, Martín, veña, franquismo galego, dalle, vamos, vamos. 3, 2, 1, franquismo galego, onde impoñemos o galego de unha Dalle, maneira pa tremendamente Tremendamente galeguista, pa diante. Eso. Habitualmente non se poden ver as miñas orellas de soplillo, pero ahora que escoitamos a música do tema por aí, pois vou quitar un pouco as forellas. Vamos a recomendar, Martín, Adrián. Adrián. E que recomenda Martín? Hola, que tal? Pois mira, Martín compañero? hoxe non se esconde. No, dixen yo el para Sí, que pero recomendes, espera, bueno, pero pensa un espera, pouco. claro, Martín non se esconde, hoxe non trae. Hoxe Martín non trae recomendación. Entón, Adrián venlle de putísima nai porque eu recomendo que vos recomenda Adrián. Tú tens algo que recomendar? Por suposto. Sí, traes algo de recomendación. Tú xa viñas preparado. A miña propia publicidade e de todo o que se ven da agora en diante. No, mira, vou recomendar unha cousa, que son estes dous rapaces. Vou recomendar. Hai un amigo en mí. Había que devolver a xogada. Hai un amigo. En mí. É como me recomendachedes vos no anterior programa, fai 2 programas. Pois eu digo, pois vou recomendar aos meus amigos, pero por suposto vou recomendar a toda a comunidade de Twitch en galego que están a traballar moito, que están a facer as súas cousiñas,
Sí, os amigos están ben. Porque verdade, está pero- moi ben subir un clip dicindo a nosa recomendación é nós mesmos. Que tal? Benvidos a noso clip. Tranquilos, non pasa nada, xa estaba todo preparado, xa estaba todo pensado. O que dá ben, yo, recomendación de verdade. Twitch en galego, en Twitter, aí vos informan de todos os que nos vamos a poñer en directo en cada momento. E ademais, bueno, pues, se se organizan eventos, se se organizan cousiñas, pues aí os tendes. Xa aínda onte retransmitiron os Game Awards, estuvo bastante ben, moi entretido, así que, bueno, eu formo parte de Twitch en galego, así que pues, tamén me estou facendo autopromoción. Eu non me esperaba que ocurrasen tanto. Pensei que iba a ser unha páxina así como de referencia, co que ao principio era un bot. Bueno, un bot ou algo parecido que te publicitaba, non? Pero están tomando un activo partido neste tema e está ben, está moi E ben. como ten que ser, ben feito. E é moi bonito, porque cada vez vemos que imos crecendo, pois máis. Eu, pois, acadei os 50 seguidores, que é o mínimo para ser un afiliado en Twitch, a semana e media, 2 semanas, e de repente todo o mundo empezou a acadalo e foi como, "Uah, estamos facendo un bo traballo, a xente interesalle." A gali streamer rapaza que hai, que é Mars Marceling, por exemplo, que vos la recomendo tamén, que está moi ben, xoga moitos xoguiños así indies, pois tamén os acadou. Estou moi orgulloso de que estamos a crecer moi ben. Moi ben. Pena non ser como os vascos que xa teñen cantar firmas no tema de Twitch en euskera. Pois mira, co crecemento que teñen agora mesmo, diría que igual levan 50 millóns. Me cago en Dios, puta. Quen fora vasco, non? Por favor, a toda a xente que vai a ver isto, asinade a petición para que Twitch este en galego, para que si, cando entredes en Twitch, sexa moi sinxelo e lle dedes a lingua galego. E poidades ver todo o contido en galego de Twitch. Asinadeu, porque estamos a, non sei cantos levamos, 600 votacións para que o revise Twitch, e fan falta 1000, 2000, 3000. E hai que dicir unha cousa que a xente é moi vaga, eu entendo, hai moitas cousas que non te interesan moito, non lle das un tempo, é moi sinxelo, sobre todo se tes unha conta en Twitch que actualmente a xente nova, a maioría teno e que non a teña, sempre se interesa porque é unha plataforma na que estar que é moi interesante, ainda que despois non seas activamente, pero ainda así tamén é unha forma de axudar a xente que crea e que teña un espazo e que non teñan que escoller español, portugués ou outros, como se meteran ali cos que retransmiten na Antártida. 2 clics. E 2 clics. E mira ti, que 2 clics e parece, pero eso fago agora, sí, pero os vascos colleron e fixeron esta proposta un mes antes, un mes despois co galego, e mira, o euskera agora leva a petición 3.000 votos no mesmo tempo, e nós, pois 600. Pois dádelle. Pois Hai que moverse. Porque ao nós final... creo que ainda non nos recomendamos na nosa conta, mal feito, pero sí. Pero facémolo temos que facelo e pedirlle a, eu que sei, por exemplo, a decirlle, oye, Berto, compartid aquí isto que vos costa. Isto é pa por o Twitch. Dalle. Que ben ligado Dalle aí, pa ¿no? por o Twitch en galego, que ao final... Claro, que nos beneficia a todos. No, Efectivamente, francamente. Sí, que 600 non está mal, pero bueno, que poden ser ben máis. Poden ser ben máis. Que non hai moito E traballo agora que tampouco, estamos xa rematando, vou dicir a miña que é aparte do meu podcast que xa estará disponible en algún momento, quen sabe se o domingo cando saia isto estará, pero espero que estexa en breve. É un podcast determinado de Té con Gotas que falaban interesoume non só non polo tema especial no que falaban eles, que falaban de Crown e de Lady Di, como fixeron na nova temporada da serie de Netflix, senón de unha entrevista que fixeron a unha rapaza británica, creo que era británica, supoño que sí, porque tiña acento inglés, creo que era coñecida deles ali, é que, por avatares da vida, acabou falando galego, e de feito fixo a entrevista inteira en galego e dicía, perdón por falar tan mal, señora, fala vostede mellor. Que un rapaz de Vigo, señora, unha rapaza, pero que a min a máis casi me emociono cando escoito como a historia na que empezou e tal a falar, e como foi tamén en parte grazas a que fixo aquí un Erasmus e tal. A min parece pero maravilloso, sobre todo como falaba de ben e co acento e todo, pero E con historias como es, paga a pena ou non paga a pena asinar unha petición De para Twitch ter en Twitch. Que parece unha tontería, pero que non. canta xente É existir en Twitch, máis que nada. que nos comentaron a nós que practican o galego con nós, que bueno, está para tal. Sí, que, sí. pues, Sí, e nós encantados, Vamos, ademais. claro, obviamente. Bueno, creo que hai millores referencias de quen fala millor galego que nós. sí, seguramente, pero para botar unha risa se para decir, pues mira, isto dixeron mal, está cheo de castelanismos pues isto. sí, de feito, podíamos facer incluso un clip dicindo este é o que dixemos mal neste capítulo. No, é que é un chamamento aquí. Non hai lingua que se fale mal. A lingua que se fala mal é a que non se fala.
E aquí estamos a facer, pois isto, esta labor. Se ti queres pues, ser un pouco máis normativo, estudar un pouco máis, pois adiante, pero fala. Que ao final é o objetivo, non? De que todo o mundo acabe falando o mellor posible. Pero sobre todo, claro, isto dice sobre todo para animar a xente a que fale, e iso está ben. O de toda a lingua, a peor lingua, ou a lingua peor falada, é que non se fala. Claro, iso tens lo que aplicar sobre toda a xente que empeza e que ten vergonza. Esa xente que fale e que erre o que queira. O que non se lle pode decir eso, é unha miña humilde opinión, é aquel que le va vivindo aquí toda a vida e que non se esforza en absoluto por falar un pouco mellor a súa lingua. Pero bueno, ata aquí chegamos, Adrián, gracias por estar connosco. Gracias a vos por invitarme. Bueno, xa colaboraremos máis veces, que isto va, o do contido en galego vai así. E además estamos cerca, non escoito, así que non sei que se nos vamos ou non, Martín. Non puxen cousiñas por Suxeita debaixo, aquí pero o cando momento de- queiras. Por suposto. Pois despida aí, Adrián, veña. Como antorcha ou queres que faga o de micro o té? Nos Así? vamos, nos vamos. Imos. Bueno, pues veña, pues hasta logo. Pues moitísimas grazas.